O consultorio de Paradela estivo operativo durante décadas no baixo deste inmoble propiedade do Concello de Meis. Coa pandemia, hai xa case 5 anos, a Xunta pechouno. Hoxe, logo de varias peticións por parte do goberno local, o Sergas entregoulle as chaves ao Concello meisino. Levamos varios meses facendo o requerimento para que nos fixera a entrega do local, toda vez que o mesmo se atopa pechado ao público, como sabedes, desde a pandemia. E, o Concello precisa de locales para destinarlos, distintas actividades. O Concello está a estudar varios usos para as distintas salas coas que conta o espazo. O máis inmediato vai ser o traslado da educadora social a un dos despachos. Nós precisábamos un local para a educadora social que imparte os talleres de estimulación cognitiva por todo o Concello, que a raíz de que temos os nenos do CRA desplazados pola obra da escola infantil, desplazados ao auditorio, a aula grande do auditorio, a verdade é que ela precisaba un sitio para poder traballar. Para ese traslado, antes haberá que facer neste inmoble algunha que outra reparación. Os técnicos van a avaliar en breve o seu estado para arranxalo o antes posible. Claro, hai que detectar de onde veñen as humedades, iremos vendo como se acometen o resto das obras. Hai algunhas humedades importantes, ela vai ocupar o despacho que era antigamente do médico, que é o que está mellor, e logo o resto iremos vendo para facer unha reforma ao edificio, que é verdade que é un edificio antigo e que necesita unha reparación. Ademais deste consultorio pechado dende o 2020, en Meis queda aínda outro dispensario en San Martiño e o ambulatorio da Rochela, instalacións que perderán o seu uso cando comece a funcionar o novo centro de saúde. Neste sentido, a alcaldesa lamenta o escaso compromiso da Xunta co proxecto á vista das partidas que aparecen para el nos orzamentos do goberno galego pro ano que ven. Que tiña que ir nos presupostos do ano que ven, se subesen cumplido os compromisos por parte da Xunta de Galicia, sei a consignación presupostaria para a construción do novo centro de saúde. Como hai no caso de Vila García. Eu que teño que dicir que o Concello de Meis o que fixo foi cumplir cas súas obrigas en un tempo récord. Compramos a parcela, a puxemos a disposición da Xunta, adotamos tamén de suministro eléctrico, é dicir, fixemos todo o que teñamos que facer. E conclúe Marta Giraldez, debería dar explicacións á Xunta e tamén o PP de Meis por ter ido á finca de Parga sacar unha foto co daquela conselleiro na campaña electoral das pasadas autonómicas para dar uns prazos que logo non se cumpriron.